Eu lembrome a primeira entrevista que eu fixen pa un medio de comunicación que foi para a Radio da Voz de Galiza, que saí moi enfadada ali, non? Porque o presentador estaba lembrando todo este proceso, non? Dos homosexuais. E preguntoume, ti crees que Galiza, por exemplo, estaría preparada para ter unha política trans? Foi así a pregunta, non? E unha muller trans na política. E eu dixen, pois, por que non? E el díxome, eu creo que non. Pero deiche algún motivo? Non. Non, simplemente el dixo non. Autorrespondeuse, non? Son Aura, son unha moza de Vigo de 18 anos, son unha muller trans. Estudo segundo de bacharelato actualmente. Chámome Daniela Ferrández, vivo aquí en Compostela, son de Alacant, do sur do País Valenciano. Teño 32 anos e son historiadora. O meu nome é Laura Bugallo, nacín no 64, aquí pertiño, en Compostela. Profesionalmente estou nun sindicato, actualmente de administrativa, pero encántame moito máis o meu traballo anterior, que era o mundo de inmigración, emigración e retorno, que é a miña paixón, non? Na chamada transición, comecei en novembro do 96. Os primeiros anos, como aquí na Galiza non había colectividade de trans, acudía case cada 15 días a reunións en Madrid, a Transexualia, e aí encontrame con compañeiras, encontréme con algunhas galegas tamén ali, moi demacradas, porque as marxes aí nas grandes cidades se empurran con máis forza e virulencia, encontraba máis, sobre todo no mundo do traballo sexual e das drogas. Compostela, nos primeiros anos non foi fácil, non? Despois de 3 intentos de violencia cara a min física, levaba algo para me defender, non? As estatísticas que decían que de cada 30.000 habitantes dunha poboación había mínimo unha, e eu dicía, Compostela somos 96.000, non? Debe haber 2 máis como a min, onde están, non? Porque ansiaba, non? Pasou de ser, sempre o digo, Compostela amada a ser Compostela armada para ser Compostela conquistada. No tema da historia da disidencia sexual hai moi poucas aproximacións ao que sería o feito trans. Unha cousa que si podemos asegurar é que sempre existiron persoas, non, que non se amoldaban á norma imposta e á norma establecida. Existiron persoas que viviron fora dela, existiron persoas que se arriscaron, existiron persoas que loitaron, algunhas que o conseguiron, outras que non, que realmente son as que nos chegan, non? As historias de fracaso, sobre todo. E iso hoxe en día, pois, é moi importante para dicir que non é algo de agora, non? Non é algo nin do posmodernismo, nin do século XXI, nin nada, non? Cando decidín sair do armario, cando decidín que estaba preparada, foi no ano 2015, eu pensaba que me ia quedar sin familia, sin parexa, sin amigos, sin carreira, pero era superior a min e tiven que facelo igual. Tive moitísima sorte coa primeira persoa que eu contei, que foi a miña parexa, que foi genial, e arroupoume moitísimo, apoioume moitísimo, e logo coa miña propia familia, non? Cando todas e cada unha das persoas da miña familia me apoiaron e me axudaron. Comprendí o que é a felicidade, supoño que isto é moi difícil de entender, non? Pero hai que ter moito cuidado a hora de banalizar os sentimentos, non? Os sentimentos están detrás de moitísimas cousas, de moitísimas políticas, de moitísimos movementos, e no fondo estánse banalizando cando se falan de nós, simplemente porque non os sinten, non? As persoas que falan, pero é que o que che quería explicar é que non teñen por que sentilo, nin por que entendelo, simplemente teñen que respetar que hai diversidade. Eu decidín que quería vivir como era aproximadamente cando tiña uns 14 anos. Sí que no meu caso particular foi un caso bastante complicado, especialmente no entorno familiar, pero tamén no entorno escolar. Era un entorno que non tiña ningún tipo de coñecemento sobre quen era eu. Hubo bastantes problemas no sentido uso de vestuarios, tratar con profesorado, tiña que estar finxindo que era unha persoa que non era.
Cando entrei en bacharelato, que mudei de centro, tive un primeiro contacto con movementos sociais que tamén me axudaron a, por exemplo, poñer en aplicación o protocolo da Xunta. E, polo tanto, xa entraba no novo instituto como unha persoa totalmente diferente, tanto eu mesma, como nas listas, como o trato de todo o personal novo que non me coñecía de nada. Pero unha cousa que ti te paras a investigar a historia do movemento trans, e non só do movemento trans, o movemento LGTBI completo, e dis, isto é que non era factible hai poucos anos. A nivel galega, polo menos a nivel de sentencia, eso hai que dicir, porque na miña época non existía a lei de identidade de xénero, foi a primeira sentenza, non? Que foi no ano 98. Eu tiven que ir contra a Dirección Xeral de Rexistros e Notariado, levando peritaxes de todo tipo, non? Imaginade psicolóxica, peritaxe familiar, peritaxe social, peritaxe laboral, peritaxe endocrinolóxica, peritaxe ginecolóxica, de todo tiven que levar, non? Para chegar adiante dun xuiz e que me dixera realmente que eu era eu, non? María Xosé Queizán, nuns encontros, fixeronme unha pregunta, non? Como, conscientemente e sin estar louca, como pasas dun primeiro vagón de poder a un segundo? E dixen, mira, é que non caín no segundo, caín no terceiro, no de cola. Ser muller xa é un tema, ser muller lésbica é outro tema, ser muller trans é outro tema, ser muller trans e que che veña un día moza a buscarte ao local do traballo, pois é algo que pecaminoso, non? A gran maioría dos meus compañeiros actualmente non saben que son trans. Son unha muller máis, eu tampouco me parei a explicalo, e xa está, socializo como calquer outro tipo de persoa. O poden imaginar por chapitas, por pegatinas, por anotacións tontas que fas ao marxe dunha folla nese momento que estás aburrida en clase, pero non teño ningún tipo de problema de que o sepan. Para min foi moito máis levadeiro mercé ao que lle chamamos naquela altura colchón afectivo, de irme gañando espazos onde eu ser Laura, con xente amiga de antes, outra xente nova, nos comités de COSAL, Comité de Solidaridade con América Latina, e tamén nos feminismos, non? Con problemas tamén, que dicía, non é o que penso eu, pero tes que saber que para algunhas feministas, vos, as trans, sodes o último intento do home de metervos no mundo das mulleres. E dixen, se despois de todo o que levo eu pasado e chegar a este punto e dicir, non, é que eu sigo sendo, non, é que eu son e superei a Xoán, non? É dicir, son Xoán, evidentemente, pero son moito máis, son Laura, joder, son a libre. Cando alguén di que unha muller trans non é unha muller, para min é transfobia, porque dentro desa primeira falla de recoñecemento están surdindo o resto de opresións, non? Que temos as persoas trans específicas. Por que un home ou os homes en xeral poden pegarnos pola rúa ou agredirnos pola rúa en diferentes lugares, en diferentes países, en diferentes escenarios? Porque non nos permiten esa entidade de existir, non? Ese dereito a existir. Por que se nos asesina? Pois polo mesmo. Penso que todo está interrelacionado e que parte dese pequeno detalle que é non recoñecer as persoas trans. A meirande parte do feminismo, a meirande parte das compañeiras que eu coñezo non se suman, non? a este tipo de discursos. E pregúntome moitas veces, será que o feito diferencial é que coñezan a persoas trans ou que traballen con persoas trans ou que teñan persoas trans nas súas asambleas? Sí que noto que as persoas cis moitas veces van con extremo cuidado, sobre todo cando somos a primeira persoa trans que coñece na súa vida, pero tampouco debería ser tan complexo, senón que estamos aquí sempre que se saben do respeto, que non se son unhas preguntas excesivamente persoais. A min podes preguntarme as veces que queiras cales son os meus pronomes, como te tes que dirixir a min, e te podo dicir 1, 2, 3 que non teño ningún tipo de problema, sempre que non vaya con ánimo de facer dano. Tamén hai como morbo entre esas preguntas moi íntimas, ao mellor dunha persoa que case non coñeces, tipo, ti tes pensado operarte? Por exemplo, Julia Serano saca sempre unha frase que cazadores de faldas, non? Como os medios de comunicación en todo momento tentaron amosar o trans como un produto para vendelo. Como mudar iso? Pois, en primeiro lugar, sacándonos a perspectiva do morbo e a perspectiva da venda de todo o material que producimos a calquera costo, dándonos voz, e logo tamén pois contando coa colaboración das persoas trans a hora de facer documentais, a hora de facer pois
cualquier cuestión que vaya a tratar co tema trans, non? Que ao final somos as protagonistas, as que o vivimos e as que podemos axudar a derrubar ese presuizo. Porque a figura da muller trans en películas antigas e non tan antigas estaba feito como un personaxe tabú, un personaxe para ridiculizar, que era o estereotipo cómico, cousa que aínda hoxe en día se segue a ver, por desgraza. Aínda que tamén vou romper unha lanza a favor de que actualmente se ven en diferentes medios series nas que se centran na diversidade. A veces tamén para representar unha persoa trans non é necesario representar a súa transición, senón simplemente unha persoa trans vivindo a súa vida. A mellor terapia é que nos coñezan, a mellor terapia é que tomen un café con nós se se pode. Porque algunha xente, cando falas con ela, parece que lle estás movendo a cadeira da súa identidade, non? E eu creo que a xente tamén ten que estar habituada, porque a realidade moitas veces muda, aínda que ti non o queiras, non? Na experiencia ideal debería ser que non teñamos que ser nós as que expliquemos todo, senón que o sistema educativo garante esa información. Cal é o problema? Que actualmente iso non se dá. De feito, xa o podemos ver que un dos grandes problemas coas leis LGTBI, coas leis trans, son que precisamente os bloques máis de dereita utilizan o argumento de que van a adoctrinar os nosos nenos, van a facer que a nosa filla sexa trans, van a facer que o noso fillo sexa gay, pero non, simplemente informar, que teñan a información para respetar o do seu lado. Penso que deberían saber dende ben pequenos ou deberían estudar dende ben pequenos que as realidades son algo máis amplas, non? Porque como pretendemos justificar a diversidade se no momento no que adquirimos conciencia deste mundo, que no mundo educativo non está justificada? Sempre tive unha conciencia do que eu estaba a facer ia ser importante ou valioso para outras realidades persoas que viñeran detrás. E as portas que eu abría pensei que ian quedar entreabertas, tan sequera, non? Temos utopía feita realidade que para min é Arelas, pero tamén están para mí moi presente compañeras trans de outras latitudes, de Guatemala e de outros lugares. Estas están hoxe mellor que hai 20 anos ou 25, non? Pero con todo hai moito que camiñar, moitísimo aínda. Son reivindicacións que van ligadas, non? A principal reivindicación é a despatoloxización. Pero a despatoloxización, que é o feito de non seren consideradas enfermas, mentais, non? Ten unhas implicacións sociais. Para que unha persoa trans agora mesmo poida mudar a súa documentación no Estado español, ten que pasar obrigatoriamente por un proceso de 2 anos de hormonación. Si quere, tanto si quere como se non quere. Porque teño que pasar por un médico forense e non todas as miñas amigas cis, por exemplo, para que vexan recoñecida a súa identidade. Esperar as listas de espera da sanidade pública, esperar os 5, 6, 7, 8 meses que pode tardar a administración en facerte o papeleo novo. As persoas que analizan con isto, eu recomendaríalles que con unha imaxe como a que teño agora foran a coller un avión, por exemplo, cun DNI de home. Non, os problemas que iso vai traer ou pagar con tarxeta. Cando se está criticando a autodeterminación de xénero que está implícita nas leis que se pretenden aprobar no Estado español, no fondo, con ese discurso, tamén se está criticando as leis que xa temos dende o ano 2007, que se nos considera un colectivo incapaz para tomar decisións por nosotras mesmas, por nos mesmas, un colectivo incapaz para autorrepresentarse, non? Un colectivo incapaz de decidir os seus propios camiños, e todo isto, pois, é un proceso que habería que levar tamén ao ámbito da visibilidade, non? O trans deberíase visibilizar como algo independente, como algo capaz, non? A marea non chegou a beira, hoxe subiu polo monte, enfeitizada por voces, voces que non teñen nome, pola vila bella botar a correr. Que o que hai que entender para min é vital, é que unha moce trans o que busca é ser feliz. Hai unha palabra que non tolero e a tolerancia. Que estatus tes ti para que ti me teñas que tolerar? Sabemos convivir, convivamos, pero existimos independentemente de que a túa ollada non nos vexa. Existimos. Existimos, ademais, que imos mirar na mellora que ti tamén mellores. Como imagino o futuro? Pois ves un futuro, espero que prometedor, básicamente un futuro onde digamos como iguais co resto de persoas. Pero sí que hai que ter cuidado a que discursos se lle dá coba, a que discursos se lle dá voz, se lle dá platos de televisión, porque ao final aquí o que estamos falando é de dereitos humanos básicos. Gustaríame que chegáramos a un futuro
onde non tiveramos que loitar, onde eu non estivera posicionada máis para baixo en calquera espazo que me poida imaginar polo simple feito do que son, e que non podo elexir, non? A fin de contas é unha responsabilidade de todas as que pensamos que podemos construir un sistema máis igualitario. Chego a tarde e cedo para marchar desde este alto que miro o mar. Ollo para os lados e só vexo irmás. Caio a noite e o sol vaise deitar. Chego a tarde e cedo para marchar desde este alto que miro o mar. Ollo para os lados e só vexo irmás. Caio a noite e o sol vaise deitar. É cedo para marchar e o sol vaise deitar.